En capítulo deportivo, cita neste caso do bádminton, tamén do baloncesto e, por suposto, do fútbol. O equipo do Club Deportivo Estradense que se desplaza para xogar un partido que pode ser importante, ou ao menos eso agardamos, o partido da recuperación, viaxa neste caso ata Sanxenxo, e, por outro lado, o equipo do Tebes Reale de baloncesto que se enfronta ao Noia, aquí será o sábado, mañá, a partir das 6:30 da tarde no Coto Ferreiro. Teñen esperanzas, lóxicamente, de empezar a cambiar a dinámica os xogadores estradenses. E por outro lado, o bádminton ten unha cita, pero neste caso é en Madrid, concretamente en Fuenlabrada. A localidade de Fuenlabrada acolle esta fin de semana a disputa da 10ª proba do ranking nacional de bádminton en categoría sub-15 e sub-17. Na competición participarán 31 xogadores galegos, dos que máis de un tercio integran as filas do Tebes Reale Estradense. Serán 13 os xogadores do plantel estradense que afrontará mañá e pasado o torneo estatal. En sub-15, os xogadores do Tebes Reale parten ademais como claros favoritos en todas as modalidades. A expedición estradense estará defendida por Pablo San Martín, José Manuel Padín, Xoel Liñares, Alejandro Nogueira, Fabián Penas, Manuel Bouzón, Ana Reino, Olinda Prado e Nerea Xestoso. Na proba de sub-15. Na de sub-17 viaxarán Francisco Pais, Diego Otero, Jesús Pereiro e Nerea López. Aínda que sempre hai unha marxe para as sorpresas, estamos falando de deporte, na categoría sub-15, os grandes favoritos defenderán os colores do Tebes Reale. Na proba individual masculina, Pablo San Martín, José Manuel Padín e Xoel Liñares están en todas as quinielas, igual que Ana Reino en individual femenino. En dobles masculino, o equipo formado por Pablo San Martín e Xoel Liñares sitúase entre os claros aspirantes ao título. En dobles femenino, Ana Reino e Nerea Xestoso tamén están nas quinielas de aspirantes ao título, mentres que Xestoso repite tamén en dobles mixto, formando parella con José Manuel Padín.